O próximo mércores irá a debate na Comisión de Industria do Congreso unha proposición non de lei do BNG en que o que reclamamos máis unha vez ao Goberno é que non dea axudas públicas a un proxecto como o de Altri, porque primeiro temos claro que non se xusta os criterios que están establecidos de fomentar industrias sustentables, economía circular, que fechen ciclos productivos, que non contaminen, que sexan respetuosas co medio e a biodiversidade. Non é o caso, non? De feito, si se lle negou o fondo do PERTE de descarbonización é porque non cumpría moito dos requisitos, non? Hoxe todo o mundo ten claro, hai un rexeitamento social moi importante porque todo o mundo ten claro que Altri non é un proxecto que vai a favorecer o desenvolvemento social e económico do país, sino todo o contrario, o que vai facer é pôr en risco sectores que xa están moi asentados na economía galega, como o agrogandeiro, especialmente na comarca máis próxima da Ulloa, toda a bacía do Ulla, o marisqueiro e o pesqueiro na ría de Arousa, mesmo o turismo sustentável arredor do Camiño de Santiago. Por tanto, o que nunca se avaliou foron o chamado custo de oportunidade, é dicir, cantos empregos vai destruir Altri para que unha empresa privada, unha multinacional, neste caso portuguesa, faga negocio á conta dos recursos galegos e sacrificando, como digo, outros sectores. Por iso o BNG ten claro que Altri non se debe instalar, porque non é ese o tipo de industrialización que necesitamos, é negativo para o país. Non somos firmemente defensores da industrialización de Galiza. Un país que queira ser moderno e progresar ten que avanzar en industrialización, pero ten que facer cunha industria que efectivamente cumpra eses criterios de sustentabilidade, de economía circular, de fechar ciclos productivos, non de expoliar o país para que outros se beneficien. Nesa medida, continuaremos apoiando as mobilizacións sociais que non cesaron e que non cesarán até que Altri desista de se implantar en Palas de Rei.